Seguindo a liña iniciada coa proposta de elaboración dos orzamentos participativos para este ano, o Concello de Ribeira pon en marcha unha consulta para recoller as suxestións dos veciños sobre as necesidades de cada parroquia. Quixéramos un pouco saber a súa opinión, ahora que estamos no pós, pois se algunha desas inquietudes poden entrar en este grupo de obras, pois así sería, e polo tanto, sea para esta ocasión ou para un futuro próximo, queríamos saber o que eran as inquietudes de todos e cada un dos habitantes das nosas parroquias. Creo que é algo novedoso, que non se fixo, como antes decía, tampouco en ningunha outra ocasión no Concello, e aparte desas visitas pois semanales que temos ás parroquias e tamén a atención que temos nas mismas, creo que outros ciudadanos que nos achegan, pois a través deste proceso participativo nos poden facer chegar a súa sugerencia. Todos aqueles veciños do municipio maiores de idade poden xa realizar as súas achegas cubrindo un formulario que está disponible na web municipal ribeira.gal. Dispoñen de prazo ata o domingo 16 de xaneiro a medianoite para formular as súas propostas que serán estimadas de cara á elaboración dos proxectos a incluir no Plan de Obras e Servizos da Deputación, que destina a Ribeira máis de 900.000 euros. Calquer veciño pode facelo e bueno, vámoslo a estudiar con cariño. Cuestión diferente é que o Plan de Obras e Servicios ten unhas características como son a disponibilidade dos terreos, o non ter que ou ter todos os permisos das administracións, ou ter que aprobalo pois antes de que finalizar o mes de febreiro, pois que poden facer inviable que algunha desas sugerencias entren, pero outras seguramente vamos a ter en conta.